Ola, imos falar agora da posición de La bemol na gaita. Neste caso, deixei de lado a frauta porque hai cousas que na frauta pois non funcionan con respecto a esta posición. Entón, por iso collín agora a gaita. Ben, como vedes no blog, no apartado desta posición de La bemol, primeiramente a representación gráfica vai ser a nota La co símbolo do bemol a súa esquerda e tamén é, digamos non, esta nota é enarmónica, digamos que teñen o mesmo son pero diferente nome, con sol díese, sol sostenido. Como vedes no cadro, hai unhas cuantas posicións que, como sempre, igual que pasou na posición de si bemol, dependendo de como nós teñamos preparado o noso punteiro, a nosa palleta, pois empregaremos unhas posicións ou outras. A primeira posición que vedes aí, pois é esta, a que temos tapado o burato de atrás, co pulgar, o indicador da man esquerda e máis o anular da man esquerda. Esta, digamos, é a posición estándar. Vale? Esta posición estándar que normalmente, incluso nas gaitas que están empalletadas dun xeito un pouquiño máis pechado, pois pode resultar un pouquiño baixa. Vale? Esta posición eu non a emprego, como ides comprobar agora, a min quedame excesivamente baixa. Xa vos lembro, ao igual que fixen co si bemol, que eu empalleto a gaita tirando a dura, entón hai certas notas que non mas afina, cousa que non me preocupa, porque lle busco solución con outras posicións que si mas afinan e adaptome a esas posicións. O que me interesa sempre do punteiro e da gaita en xeral é que a súa tímbrica, ao mesmo tempo que a súa afinación, pero que a súa tímbrica realmente a min sexa coa que me identifico. E cara aí é onde temos que camiñar todos, que a tímbrica do noso instrumento se identifique con nós e que nos sintamos moi a gusto. Ben, este La bemol, esta posición estándar, como veredes agora, non vai afinar, e tamén apunto nesa entrada no blog da Aula de Gaita de que tamén é unha posición que, inda que afine, é moi sensible á hora do tempero. E cando apoyamos esas posicións con outros dedos por aquí abaixo, pois suele mellorar a estabilidade da nota con respecto ao tempero. O sea, danlle máis, asentan moito millor a nota e non depende tanto de se apretamos máis ou apretamos menos co brazo. Cando miremos o La bemol, cando comprobemos a nota La bemol, aparte de usar un afinador se queremos, pero sempre debemos comprobalo cunha nota natural ao lado. Por exemplo, facer sol, la, hai medio tono de sol a La bemol, vale? Entón, se facemos ascendente, pois sempre nos vai axudar, vale? Como vou facer agora. Vedes que esta nota está ás portas, por decirlo de algún xeito, da afinación. Queda un pouco baixa tirando a baixo, pero bueno, non quedaría lá moi ben, salvo nalgúna pasaxe rápida, que pasemos rápido polo La bemol, bueno, poda quedar aí metida no medio, pero realmente queda baixa. A que eu recomendo sempre é a posición B, que o millor tamén en punteiros, gaitas,
afinados dun xeito máis blando, coa palleta máis pechada, pode ser que tire un pouco para arriba, pero veremos que hai outras solucións. Vale, a posición B sería a seguinte, sería como a posición A, temos o de atrás tapado, o dedo anular tapando o seu burato, o dedo indicador da man esquerda tapando o seu burato, e agora tamén poñemos o dedo corazón da man dereita, o dedo medio da man dereita tapando o burato que lle corresponde. Evidentemente, con esta posición, inda que fixéramos a posición estándar, non foi falta que apoyemos, que teñamos o punto de apoio aquí, porque prácticamente como se estiveramos dando un fa que non necesita punto de apoio, vale? Os puntos de apoio neste burato co dedo mainiño, sobre todo é cando sentimos a necesidade de apoiar, porque se nos escapa o punteiro ou a frauta no seu caso, vale? Non tedes que rompervos a cabeza con que non puxen o dedo aquí. Bueno, pois non pasa nada, se pode poñer o dedo cando eso, sintamos a necesidade de que se nos escapa, de que sintamos que se nos escapa o punteiro e teñamos que amarralo, vale? Escoitamos agora como soa este la bemol. Como vedes, este afina moitísimo millor que o anterior. O anterior era este. Para afinar un pouco máis tería que apretar moito o fol. Vedes como varía poñendo o dedo a non poñelo. Por lo tanto, poñendo o dedo temos a nota prácticamente aí no sitio. Vale, logo, o que comentaba antes, que a veces si a palleta a temos un poquinho pechada, pode ser que esta posición pois quede un pouco alta. Entón o que facemos é a posición C, que tamén sube, pero non sube tanto. A posición C, arriba, na man esquerda, sempre guardamos a mesma posición estándar, pero neste caso, ademais de poñer o dedo corazón da man dereita, poñemos tamén o anular. Faríamos, este sería a posición. Damos un sol, la bemol, o cal implica uns poucos máis dedos, bueno, un dedo máis que anterior. Sempre vamos sumando aí cousas, non? Claro, se o vedes así en frío e tal, dis, guau, pero eso hai que coordinar moito. Bueno, sí, pero con estudio, con traballo, pódese facer perfectamente, non ten maior problema. E logo, claro, depende dos días. Hai os días que pode soar millor a posición B, outros a posición A e outros a posición C. Entón temos que lograr a destreza suficiente para utilizar calquera das tres posicións, 4 ou 5 que temos para mellorar a calidade da nosa interpretación. Vale, entón, este la bemol, a opción C do la bemol, soaría así. Se comparamos coa posición B, observamos que esta posición C é un poquinho máis oscura na tímbrica e efectivamente non logra a afinación que logra
a posición B, vale? Que está moito máis no sitio. Entón, claro, depende de vos de elexir a máis óptima para a vosa interpretación, ou ben comparando cun afinador ou de oído, eso, sempre collendo como referencia ao sol e ir a la bemol. Temos medio tono, entón temos que intentar que sexa ese medio tono o máis exacto posible. Vale, logo temos unha cuarta posición, que é a posición D, que tedes no blog da aula de gaitas da ETRAZ, que a posición D é xa cando temos, o mellor, se utilizamos un sistema de empalletado moi blando, moi pechada a palleta ou moi raspada que non leva nada de aire, pode ser incluso que ata a posición estándar quede alta, vale? Chegado o caso, o que esta posición o que nos proporciona, pois é un mecanismo para baixala, que é poñendo este dedo aquí, sol, la bemol. Evidentemente xa non o vou tocar porque se a posición estándar me queda baixa e teño que usar esta, evidentemente esta non a vou usar. Home, podía pechar a palleta e facer o exemplo, pero como sabedes, os que me coñecen, non son partidario de andar na palleta cada 2x3 para calquera cousa. Entón, non vou andar na palleta. Entón, simplemente que saibades que tedes esta outra opción, que no seu caso, se empalletades moi pechado, pois que podedes empregala para baixar a afinación do la bemol, vale? Posición estándar, neste caso, a cuarta posición, a letra D, o que fai é baixar. Claro, teríamos que coordinar, se damos o sol e logo o la bemol, teríamos que facer o la bemol deste xeito. Está entendido? E logo, unha posición moi esporádica que poucas veces a vin empregar, e a min depende tamén de como está a palleta, pode soar ou non, incluso, bueno, isto para que o coñezades prácticamente, igual que o coñezo eu, que moi poucas veces empreguei esta posición, que a posición de la bemol, aquí sí que xa non está a posición estándar como base, senón levantando, pechando, como dando o sol, pechando os buratos pertencentes ao dedo indicador da man esquerda e o dedo medio da man esquerda, o que sería a nota sol e a nota la, ou la e si, como queirades chamar, e levantando o burato de atrás, vale? Eu neste momento teño aquí un pequeno celo tapando un pouco o burato, polo tanto, vaime quedar baixo. O mellor se o destapara, quedaríame máis no sitio. O mellor quedaría baixo igual, pero bueno, non tampouco non o vou sacar, vale? Pero para que vexades, a oscilación vai cara ao la bemol, inda que non chega. Pero, claro, como dixen repetidas veces, dependendo de como teñas a palleta, pois pode funcionar ou non. E para certas pasaxes, pois pode ser práctico. Inda que logo temos que manexar o dedo pulgar da man dereita, por exemplo, está se me ocurrindo agora que a foliada de verducido, sol, do, si, la, sol, fa, sol, do, si, la, sol, fa, sol, do, si, la, sol, fa, si bemol, la bemol e sol. Vale, se eu fixera sol, do, si, la, sol, fa, sería o movimento si, la, sol, fa, sería moito máis sinxelo, porque non andaría con tantos dedos aquí, utilizando a posición B do si bemol, ou, bueno, non recordo agora se era a B ou a C, pero esta outra posición que tiñamos no si bemol e utilizando esta posición E do la bemol. Vedes como
ten tendencia a ir cara á súa afinación, inda que costalle un pouquiño. Ben, pois estas son as 5 posicións que poderíamos empregar para que o la bemol nos soe pois, o mellor posible. Agora depende de vos, depende de como teñades a gaita e da posición que empreguedes para que soe o mellor posible. Espero que vos servira de algo esta pequena explicación. Algunha dúbida, polas canles, pola páxina da aula de gaita da ETRAZ ou vía secretaría, pois podedes consultar o que queirades. Moitas grazas pola vosa atención.